é tradición, é gastronomía, é deporte. Temos moi bons artesáns en Carnota e xuntámonos todos e falamos de facer unha pequena feria de artesanía. Cada ano foi medrando un pouquinho máis e, bueno, convertiuse no que hoxe é. Sí, bueno, me acordo da primeira reunión que fixemos, máis que nada para ver se era viable, que os artesáns que estábamos por aquí, que opinábamos do tema, enfocala como artesanía, producto local, producto de cercanías, etc. Entonces faltaba o nome. Bueno, a mí ocurriuse unha expresión carnotana de vinlle mover, gustoulle e quedou e hasta hoxe. É unha expresión moi daqui, cando algo é maravilloso, moi bonito, é fantástico, decimos é un vin de mover. E nos demos conta de que realmente aquí en Carnota é que temos un vin de mover. Ademais dos artesáns que somos daqui, pois veñen artesáns invitados, non? E ves como veñen con moitísimo gusto, porque disfruta moitísimo do ambiente que se respira en toda a feira. Bueno, pois é o xeito de poñer en valor as cousas que se fan aquí en Carnota. Para min é unha colaboración ineludible, non? Eu penso que este tipo de cousas deberíanse de facer en moitos máis concellos, porque isto é a maneira de que podemos xuntarnos os artesáns, falar, conocernos entre nós. Pues aprovechas un poco para comentar cómo están las cosas, para relacionarte. Sobre todo los que trabajamos desde el taller, que es como que estás más metida en el día a día en tu trabajo y no te relacionas tanto con gente. Entonces, a la hora de asistir a feria, te relacionas con público y con compañeros. Pero despois tamén é concienciación de que os produtos cercanos, os produtos feitos a man, cando se utilizan materias primas de calidade, bueno, creo que iso é un valor en alza e que hai que mostralo. Para nosotros es la manera casi más cómoda de vender el producto, es el mercado donde nos reunimos todos y es más sencillo que en cualquier otro sitio. Ten moito nivel e para nós é un gustazo vir, porque somos do interior, entonces vir a Carnota é unha chulada. En Carnota, independientemente de esto, hay un montón de cosas que ver, hay un montón de cosas que probar. Vemos como cada vez a xente está máis implicada, a xente do Concello de Carnota disfruta moitísimo, está agardando o momento de vir ver todas as novedades que cada ano amosamos aquí e bueno, pensamos que evoluciona moi ben e que é un disfrute para a xente daqui. Coa perspectiva de 7 anos, desde logo ves a primeira edición e ves esta e ves que hai un avance notable, incluso do ano pasado a este. O ano pasado creo que éramos 14, 15 postos, unha cousa así, esta non sei 20. E a calidad media é unha calidad alta. Si, eu vexo que cada vez hai máis xente, cada vez é un pouco máis grande e que respiras en mellor ambiente. Xa levamos vindo bastantes anos, levamos vindo, é dicir, xa viña meu pai e agora que meu pai se presubilou, veño eu, pero seguir vindo o tempo que se faga, vamos. Cada ano é diferente, non hai unha programación estándar que teña que ser sempre así, non? E despois, pues, bueno, pues, sempre se vende algo, faise promoción, sobre todo promoción do que é Carnota e o Concello. Pues debería venir porque hay una oferta amplia de artesanía, porque el entorno es absolutamente maravilloso y porque la gastronomía es fantástica. Teñen que vir todos para ver todos os artesáns, a festa que aquí se monta, os concertos que facemos. Es fantástico y el ambiente es maravilloso, entonces no pedimos más. Es un sitio muy especial, un ambiente familiar, bueno, y el pueblo es precioso, os alrededores impresionantes. Se vas a andar pola Costa da Morte e queres ver artesanía e logo un entorno privilexiado, vente a Carnota sin dubidalo. Diría a xente que non viu nunca, que veña, que bueno, aquí non vai a perder o tempo, desde logo.